flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A noite dos xigantes. ¡Ópala! Para estar en forma non hai nada mellor que... Opa! Que saltar de cogumelo en cogumelo á mañá. Facer exercicio á mañá cansa moito. Aterraxe de urxencia! Ai, Oh, un loitador xigante da fraga. Unha verdadeira forza da natureza. Wow, nunca vira un insecto tan grande. Espero que non se mancase. Maia, volve! Nin sequera o coñeces. Exacto. Hola, señor xigante. quen me fala? Con tanta luz non vexo nada. Son eu, Maia. Estou cos meus amigos Flip e Willy. Axúdasme a poñerme de pé. Son loitador e teño que ir á Fraga Grande. É un dos combates máis importantes da miña vida e vai ter lugar hoxe á noite. Pero a fraga grande non está preto daqui, amigo. A luz do día sempre me desorienta. Non dei chegado ali antes do amencer e despois perdín. Wow, nunca estiven na Fraga Grande. Ala, temos que axudalo a que se poña en pé. Empurra. Willy, tamén tes que axudar. Ai! Oh, grazas, rapaces. Chámome Luca, escornabois e loitador desde hai xeracións, cando se inventaron as árbores. Ai, combates de loita entre xigantes baixo o luar. Recórdame a miña xuventude. Podemos te guiar ata a Fraga Grande. Ti sabes como chegar, non, Flip? Pero, Maia, é tan lonxe. Eu estou tan canso. Se queredes, podemos levar nos sombreiros. Subide, non teñades medo. Vamos, Willy! Ai. Genial! Imos ir á Fraga Grande! Si que é un xigante! Un xigante xigante! Oh! Preparados? Seguimos, de Flip. Vamos, Luca, non hai perigo. Guiámoste nós. Ópala. Ña, ópala. Sigue en liña recta, Luca. Ña. Ai, cuidado, imos chegar a unha charca. Engala, Luca, xiña. Ña, escala. Ópala. Vamos, Luca. Luca, sube. Sí, Luca. Moi ben, Luca. Vamos á Fraga Grande. Ben, xa podo ver. O cheiro a carriza. Chegamos á miña casa e xusto a tempo, amigos. Vides esas cachopas? Son os rings para os nosos combates. Son combates en cachopas. Sí, e eu gañeinos case todos. Todos menos un. Pero mancadesvos. Oh, non te preocupes, Maia. É un deporte e as nosas cunchas son bastante sólidas. Aí está. Oi, oi, oi. Oi, oi. Ai, Oi, perdoade. non foi nada, Luca. Que logo é esta? Sí,
A máis grande e a máis bonita de todas as cachopas. É a que falta na miña lista de obxectivos cumpridos e coa que levo soñando moito tempo. Increíble! É unha cachopa magnífica e creo que vai ser un Hola, espectáculo. campeón! Pensei que non ías chegar. Esta vez atopei un adversario digno de ti. Ricky! Quen é ese? Pato adestrador, non lle caio ben, porque sempre mallo os seus protegidos. Xurou que non ia permitir que hoxe gañase nesta cachopa. Veña, acordados, señores, nada de golpes baixos, xogo limpo soamente. Quen caia da cachopa ou quede deitado sobre as costas, perde. Señores, déanse a man. Moi ben, teñen unha hora para prepararse. A un gran campeón non lle dá medo suar un pouco, Vamos, Luca! Ben falado, Maya. Tes unha hora para prepararte para o combate da túa vida. E practica un pouco. Finxe que son Ricky. Manique! Nosso! Ei, un movimento moi bo. Onde viches iso? Aprendeu-me uns cornabois vello hai tempo. Chamaban o movimento xunco para atrás. Ña! Prepárate con Flip e nós traemos che néctar para que che dé a forza. Ai, que fame. Oh, que fai aquí ese tipo? Ai, esas vagas teñen boa traza. Por que leva esa froita vermella? Agora intenta collerme. Ai, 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 soltame, soltame. Ai, ai, ai. Desculpa, dixéchesme que te collese. Espero que non partises nada. Bos reflexos. Axiña, Willy, temos que marchar. Creo que ese pate está argallando algo. Que? Marchamos? Pero se aínda non probamos isto. Ai, ai, non o soporto máis. Ai, pero é moito. Pica, pica. Ben, señores, 1, 2, 3, xa! Non te emociones, Luca, ten paciencia. Iso é. Non permitas que te esquive bailando, Ricky. Vamos, coño. Ricky. Atrás, Luca. Ricky, coño. Xa. Moi ben, Luca, canso. Antes de usar a tua estrategia secreta, Escoita, móvete. Flip, Pat, ten pica pica. Creo que vai facer trampas. Que? Que dixeches? Dixo nada. Ai, Vaya, vaya. Che, tempo! Un adestrador caído! repíteo. Flip, atopaste ben? Boto chunha man, amigo. Grazas, Pat. O combate continúa! Ai, pero que me está pasando? Ai, ai. Oh, non! O pica pica! Alto! Ei! Oh, Luca. Sí, moi ben, Ricky. Sí! Luca é o mellor! Luca, lembra-o. Concentración.
baleiramente! Ai, pero que... Ti! Ai, proe! Ai, bota o burrín, Ricky! Ai, a que estás agardando? Ai, que dixeches? Queres que faga o que faste? Así. Vamos, estamos contigo, Luca. Aniki Nazuma! Aniki Nazuma! 2, 3, 4, 5. Xaque mate, Pat, trampulleiro. ¡Ja! 9, 10. O gañador é Luca. Gañou, Flip. Gañou, Maia! Que combate, amigos! Que combate! Fíxome lembrar a miña mocidade. Perdoa, compañeiro, non sabía que Pat era un trampón. Aínda que perdín, decateime de que no deporte o importante non é quen gañe, senón que te esforces por gañar. Grazas, amigos. Sen vós, o meu soño nunca se faría realidade. Foi un placer. Xauina, sacalla! Ula! Iso aprendo a próxima vez. E de non ser por ti, nunca descubriríamos a Fraga Grande nin os combates de escornabois á luz da lúa, verdade, Willy? O que eu digo é isto. A noite os escornabois son grandes. Veña, vamos para casa, rapaces. E a unha boa velocidade de salto. Úpalas! Adeus, Luca. Adeus, amigos. Ata que nos volvamos ver. Ñáscala, úpalas!